Miki Villar, que tal? Boas noites. Hola, boas noites. Por Ibiza non andas, non? Agora. No, por Ibiza non ando. Que Un pouco máis ao norte. Estás máis ao norte, xa en Polonia? Sí, xa é a miña segunda semana en Cracovia, que xa comezamos hai 2 semanas a pretemporada. Aí empezades máis cedo, non? Porque despois no inverno hai máis problemas. Sí, despois no inverno é imposible xogar o fútbol, así que hai que aproveitar agora en verán. Que tal foron as vacacións, Miki? Moi cortas. Foron 10 días mal contados e un pouco difíciles, a verdad. Fíxoseme un pouco costa arriba a primeira semana, pero bueno, ahora xa moito mellor. Estiveche pola casa, por Nigrán? Sí, solo fun a casa que apetecíame máis o cariño da familia que... No, claro. Uns días de desconexión, pero poucos. Que tal por aí que este inicio de temporada despois do final da pasada campaña, esta recunca segues aí en Cracovia, supoño que co obxectivo que se escapou o ano pasado, non? Sí, é que ao final agora esta primeira semana fíxoseme moito costa arriba por eso, porque mentalmente ainda non estaba recuperado, porque foi un golpe bastante duro e ao final vin aquí coa ilusión de ascender no primeiro ano e non puido ser, pero bueno, agora teño outro ano de contrato aquí, hai que facelo ben outra vez e intentarlo de novo. É o que non puido ser no primeiro, que sexa no segundo, non? Sí, este ano ten que ser sí ou sí, senón apaga, vámonos. Cambiache un galego de compañeiro polo outro, se non lembro mal, non? Saíu Luís e chega Álvaro. Sí, bueno, a ver, podo falar en galego ainda un pouquiño aquí no vestiario, e iso é o bo, pero bueno, a verdade é que foiseme Luís, que para min era un amigo dentro do vestiario, moito máis alá dun compañeiro. Bueno, ahora espero facer tamén unha boa relación con Álvaro. Con Álvaro Ratón, que asinou tamén en Cracovia. Bueno, pois mira, xa temos o noso equipo galego en Polonia. Sí, cando necesitedes algo xa sabedes. Xa sabemos onde chamar, non? A que porta hai que chamar. Sí. Estou seguro que Miki Villar vai nos atender ben, home. Estou seguro. Sí, home. Oye, eso seguro. Toni, pasamos do bonito de Burela ao pulpo de Carballiño. Bueno, é igual, eso da igual. Nos imos trampeando. Bueno, tampouco mal cambio, tamén cho digo. Tampouco está mal, non é mal cambio. Por certo, non sei se Luís non sei vosotros, Xavi, se xa ten equipo, a verdad que eu non me dou conta agora mesmo. No, creo que non, A ver, ti sabes, Miki, onde vai xogar Luís? Eu algo sei, pero bueno, a ver, que mellor momento para contalo, Miki. El momento exclusivo fantástico, no contraataque, aparte non son quen que se lle dá a Miki. Sí, dice que se dá moi ben a Miki o contraataque, por eso digo que... Sí, se me dá ben, pero eu non son quen ten que decir iso. Bueno, que cousa súa. Sí, que o diga ele, evidentemente. Miki, no teu caso, houbo chamadas este verán dende Galicia ou non? Ou foi tranquilo nese sentido? Bueno, máis que chamadas houbo whatsapps que un pouco preguntándome por xogadores e tamén pola miña situación, pero bueno, eu teño bastante clara as cousas agora mesmo, o que quero e o que eu quero non pasa agora mesmo por volver a España. Entón, adecuáchete ben en Polonia, que moitas veces é difícil aclimatarse. Ti non tiveche ningún problema, estás a gusto, estás cómodo. Sí, eu estou moi contento, pero sobre todo é porque moitas veces é como te tomas ti a experiencia máis que o demais. Se ti sabes, pois, coa mente un pouco aberta e con gañas de facelo ben, pois xa tes moitísimo gañado. Creo que foi un pouco o meu caso. Ademais, a miña moza tamén está moi contenta aquí. A cidade é unha maravilla, sobre todo agora en verán. Bueno, estou moi contento e hai que seguir. Creo que a pouco que marchen ben as cousas imos ter Miki Villar en Polonia para tempo, porque vexote moi a gusto. Bueno, non sei, ao final Polonia ou outro sitio, pero estáme gustando a experiencia internacional. Estou aprendendo moito inglés, estáme servindo tamén para aprender moitas cousas da vida.
vivir experiencias que ao final un xogador de fútbol temos esta oportunidade e eu quero aproveitala. A ver, en Cracovia non se vive mal, pero mellor que en Nigrán ou que en Ibiza tampouco, ou si? Home, no, claro que no. E si, iso de seguro, pero bueno. Aproveitando, Miki, que estás aquí, pues falábamos antes clave Ibiza, ti coincidiche con moitos destes novos fichaxes, novas incorporacións no Depor, con Soriano, con Expósito e tamén con Germán na túa etapa no Ibiza, non? Sí, coincidín con todos e a verdade é que son tres fichaxes moi bons porque creo que son persoas moi válidas, tanto Soriano como Juanjo no tema de facer unha plantilla. Creo que coñecen moi ben o mercado español. Ademais, como xa dixen moitas veces a compañeiros vosos, son persoas normales que, bueno, no fútbol de hoxe en día tampouco é moi sinxelo atopar a xente normal. E agradecese moito. E logo Germán pois é un profesional como a copa dun pino, un líder dentro do vestiario, un líder un pouco silencioso porque non é o típico que vai de primeiras como se fose iso un líder, pero sí que a xente pois ten moitísimo respeto por el sempre e logo ten unhas condicións que probablemente sexa un dos mellores porteiros cos que eu xoguei. Javi, ¿alguna pregunta para Miki sobre Soriano, sobre Expósito, sobre Parreño tamén? Un pouco falábamos agora de Germán, é dicir que pues estas últimas temporadas Cecais e Amacai era o porteiro titularísimo, é dicir, no Deportivo da Coruña. Semella que con Germán pois vai ser moi pelexada, non, esa titularidade no Deportivo da Coruña pola experiencia dos dous porteiros, porque tanto Ian Macai como Germán son dous homes con moitísima experiencia e con moita personalidade, é dicir que vai estar loitada aí, non, en esa demarcación de portería, Miki. Sí, creo que vai ser probablemente a mellor portería da primeira federación. Creo que decirlo sen dúbida, o menos para min. Son dous porteirazos. A verdade é que eu non teño gusto de coñecer a Macai, pero tamén teño moi boas referencias. Germán, o que si digo é que é un grandísimo porteiro que lle vai por as cousas moi difíciles a Ian, pero bueno, que iso ao final vai ser positivo para o clube porque cando hai competencia nun posto entre dous xogadores tan bons, pois ao final quen xoga é porque o merece e porque está facendo mellor que outro. Con que non coincidiche foi con Idiaki, con ese non? Non, aí xa non chego. Estaba pensando, Miki, si un deses whatsapps foi de Soriano para intentar traer a Miki ao Deportivo. Bueno, eu falei con Juanjo primeiro para agradecerme un pouco todo o bon que dixen deles e logo pois hubo algunha pregunta, pero bueno, moi así por enrío que xa non din moito pé a que houbera máis cousas. A que se pudese profundizar máis, non? É dicir, sí. É que non... Sí. Al final leo xa un par de anos que se vai comentando de Miki Villar o Depor e tal, nunca se concretou porque tampouco hubo nunca unha oferta en firme. Tampouco quero dubidar, non quero. Agora mesmo teño as cousas bastante claras, sei o que quero e non quero andar con pasariños aí na cabeza. Si é certo, Javi, que se falou durante varios veráns desa posibilidade, non? Sí, sobre todo despois daquel extraordinario encontro, ¿no?, de Miki Villar, daquel compos de Iago Iglesias aquí no municipal de Riazor. Non foi un auténtico partidazo, falouse ese verán e se viu comentando, hubo ese Rusia, pero que de Miki non semella que houvese esa oferta en firme en riba da mesa para tomalos en serio, non? Cecais foi máis o que decía anterior, hai anos lendoiro, non, máis comentarios que sí, outra cousa. Antes falabas, Miki, un pouco do tema de tanto de Expósito como de Fernando Soriano. En canto de Fernando Soriano sempre falan del decías tú, a persoa normal, ¿no?, pero sobre todo tamén con home coas ideas moi claras e con moita personalidade, ¿no? É dicir, está claro que chega tamén nunha situación delicada o Deportivo da Coruña, é o cuarto curso xa, Miki, nesta categoría,
por masa social, todos sabemos que o Depor está fora de donde debería estar desta categoría, pero realmente está. Tú crees que ten esa personalidade suficiente, ese mando en praza para aguantar a presión de un equipo como Deportivo da Coruña, cunha afición agora bastante amolada pola non renovación de Rubén de la Barrera, con unha sensación no deportivismo de que se perdeu un poquinho de identidade, non? O haber poucos representantes da terra? Como ves a Soriano cunha situación agora mesmo delicada e complicada, non? Sobre todo por ese ruse e ese ruido que hai habitualmente na Coruña, sobre todo con esa presión que hai no Depor, con esa obrigación, esa obriga que ten ano tras ano de poder subir de categoría e que non acaba de acadalo, non? Pois, a ver, é que agora mesmo para ir ao Depor tes que ter moita personalidade, esas adestrador, director deportivo, xogador, porque é imposible que entre na cabeza que o Deportivo este en primeira federación, o sea, é unha cousa que de tolos, pero a realidade é a que creo que unha persoa como Soriano e outra como Juanjo son persoas correctas para dar ese pasiño adiante. Creo que Soriano xogou durante moitísimos anos, logo foi adestrador e despois director deportivo en Ibiza. Creo que é unha persoa que coñece moito fútbol, que sabe moito de fútbol, ao final que transmite normalidade, que transmite cercanía, se é capaz de seguir sendo así, porque ao final cando vas ao Depor probablemente por todo o que tes que vivir, todo o que tes que aguantar, as redes sociais, todo o que din de ti ou mesmo a prensa, ao final tes moitísima máis presión que nun sitio normal. Seres capaz de entender iso, o sea, tes moito gañado, e se inda por riba, pois, bueno, Soriano creo que vai ter ese punto de serenidade, de personalidade, creo que o pode facer moi ben. Agora, pois, nunca se sabe, porque o Depor é un sitio tan diferente que ao final, pois, nunca se sabe como vai sair. Miki, que dá gusto conversar contigo de fútbol así con total tranquilidade, total normalidade. Seguimos por Cracovia ou mandamos algún destes, xa te chamamos. Unha aperta, bueno, que teñas moita sorte esta temporada. Cando que irades, mandades por aquí a Anxo, facemos un especial. Tamén o mandamos, un fica coa bola especial dende aí. Un abrazo, Miki, boa noite. Veña, un abrazo.